Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semaniña máis o Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que, para salvar a súa relación, tatúan o nome da súa parella. Para vos vai este programa. E como a xente notaría, a semana pasada non houbo programa habitual dos Meque Meque debido a que hubo un apagamento estatal, alguén desenchufou aí mal os cables, marchou a luz, e claro, nos gravamos os luns. Non había posibilidade de gravar, a non ser que fora con candeas, poñer a mellor candeas, e aí sí. Temos que ter un xenerador eléctrico. Non te presentei. Para emergencias. Non podes falar. Vale. Non te presentei, tens que esperar que te presente. É polo teu ego que queres consumir todos os minutos de programa que pero podes. chámase realización e guión. Tens que esperar a que eu te presente, porque senón non existes, se non te menciono. Son fantasma. Sí. Carlos, ti tampouco te presentaches. O sea, nunca me presento. Eso, que non predicas, co exemplo. No, xa mo teñen dito, dixéronme, na radio como teste que presentar. Bueno, bons días, son Carlos Vieto. Empeza o Galicia Noticias. Pero que isto non é convencional, non temos que facer eso. Pois bueno, son Carlos Vieito e como sempre estou moi ben acompañado de Lidia Veiga. Hola. Xa podes falar. E Miguel Gómez Abad. Falta un equipo electróxeno no rocho dos mequemeques. Que é un rollo electrónico. Un xerador. Un xerador. Un xerador ocho. Xa, é verdad. Un xerador que o botemos para aí para non morrer afogados. A min o rollo das candeas gustábame, algo así romanticón. Hubo a posibilidade, porque con Martín estaba falando hasta o último momento, de vir gravar. Pero... Eu non me houbera enterado. Claro, o tema... Arzúa foi o último concello de toda Galicia en ter cobertura sí. e luz. Sí, Joder. sí. É Touro, Sí. creo que Arzúa Touro. Non me dous. fales de todo. Pero sí, é certo é que con el falaba a poucos, en plan, cando me chegaban as súas mensaxes, xa pasaran horas. Troceado todo. E claro, contigo en comunicación total. Que sí. E claro, con Martín super ben. Con Martín perfectamente a conversación, fluida. Non hubo problema ningún. É o que ten ter xeradores ali en trazo. A tope, aí, gasolina. Pero claro, chegabas a hora de gravar e foi como, mira, xa se fará. Xa, nada. Eu estuve para poñerme a facer señales de humo desde a horta da miña abuela, pero dixen, a ver, too much, en Santiago isto non vai chegar. Pero molaría ter feito con candeas, así todo así cheo de candeas. Hubiera estado bonito. Sí. E hubiéramos podido falar un pouco deste tema, porque vai por aí o programa. Sí, o tema é que íbamos a mellor falar de pagamentos ou cosas así, pero non. Non o vimos moi claro. No, estaba todo moi ofuscado. Pero sí o que pasa cando hai apagamentos que marcha a luz, cousas dese estilo, é que a sociedade Aumenta a natalidade. Revólvese, aumenta a natalidade, Sí. empeza o amor, flúe o amor. Na oscuridade flúe todo. Na escuridade, polo que sexa. A xente volves un pouco lunática. Se non mirade o Michael, ali está oscuro e cómense a boca. E claro, viñamos pensando de vos en momentos como o apagamento este que vivimos ou noutras situacións, que tolerías ou que burradas faríades por amor? Porque ao final, o amor é moi amplo, moi complexo e aquí podemos tirar de filosofía que non imos facer. Pero vos que tolerías faríades por amor? Faríades, pero que non fixemos. Ou que fixestedes, Pero na situación do apagamento. ou outro calquera. Contexto... Claro, pero son contextos moi diferentes. Así de crise, de último momento. De apocalipsis que se avecina. Por exemplo, imagínate que agora saímos daqui, encendemos, porque aquí estamos sin conexión ninguna, aquí hai unha Claro. Sí. internet cero. Si Carlos nos quere secuestrar e vivir da nosa carne como durante 3 meses, Dos órganos. Non dades pa 3 meses. putada, porque se hai apagón, non che damos nin pa 3 días, porque a carne non se che congela. Non Que eu a min conservas. acordábame o porco da miña abuela, dicía, ai, me cago na mar salada. Sí, pero coméntanos. Pero que aquí eso, que non hai conexión ninguna, e claro, ao mellor saímos daqui e nos chega a empezar a vibrar o móvil de que de repente nas noticias está saindo de que está chegando un meteorito e hai un choque inminente en 48 horas. Vos que faríades respecto a este tema, claro. Claro, aí non habría xa medo ridículo. No, ides morrer, Claro, ides non, morrer. a vergoña non E o mellor, por exemplo, a persoa esta que che mandou mensaxes privadas, non me mandou. No, pero que se comunicou co claro, exército como, non sei con nos, é verdad. comentando Claro, hai intermediario. que está interesada en Miguel. Sí.
Bueno, Imagínate que se igual- manifesta nese momento e di, por favor, quero quedar con Miguel antes de que remate o mundo. Sí. Ti aceptarías esa proposición ou dirías, mira, chavala, eu vou botar ahora aquí un frozen punk destes, boto unhas partidiñas rápidas e Tómame un falafel e para pa a cama. Claro, que no, a ver, é que cunha descoñecida totalmente non sei se xogarme as últimas horas da miña vida. E se é o amor da túa vida ni non sabes. Entonces, Putada, porque a vida é moi corta, claro. Entonces, no. si va a ser ese caso, prefiro non sabelo. Pero Porque sería máis agonizante. Tampouco nadie che está dicindo se vai ser cousa de que... De encantamento. No. Vai me botar un amarre xa no apocalipsis. No, pero como mellor sales vivo. Ah, Claro, imagínate que sales vivo con ela. Amé. É que eso é Vivo para non pensar. sabes, morres. claro, morres. Aquí se está hablando Teño de... que, Ah, teño a idea é dicir- que morres. Teño que dicir unha cousa. Xa ves. Vos tivestedes Tinder? No. No. No, estou, No. digo Sí, tranquilamente. Hai moito tempo. Muchísimo. Eu non Pero sei se tería o xa non- perfil incluso aberto, porque eu creo que tuve como en terceiro de carreira, e non o fixe nin eu, fixome un compañeiro. Pois en Tinder hubo un momento no que había un xogo raro, pero era boísimo, a mí me encantoume. Entón ti vaches Tinder, tío. Sí, Confirmamos, tuve- acabas de falar como se tú eras. Confirmadísimo. Pero cada día chegábache como unha notificación de historias reais. Como historias reais. Era como unha historia que todo o mundo estaba vindo no seu perfil de Tinder. E ti tiñas que escoller entre unha opción ou outra. E Tinder iba movendo a xente según iba escollendo. Ah. E era iso, que caía un meteorito, ti estabas nunha festa e tiñas que decidirse ir coa rapaza ou rapaz que estabas na festa ou marchar coa túa familia. E ti, según o que ibas decidindo, pois íbate emparellando con unhas persoas ou con E outras. se a miña parella é considerada familia, te jodí aí, Ah, Claro, pero familia comento. falaba máis do seu can. Como, tes que salvar o teu can. Vale, Era entendo. ese sentido. Nah, Estaba guai, pero É que ti se que hai, farías? se hai posibilidade de salvar, claro, aí posmo nun aprieto moi grande de Dios. No, non salva, é Pero mentira. se me estás comentando que teño 48 horas, e que Morres. eu podría desplazarme en coche, Sí, por sí, sí, exemplo. sí. Tel máis cargado de gasofa. 24-24. Sí. Vou 24 horas para Arzúa, estou ca os meus abuelos, bueno, ca sí, miña, eso, sí. xa, ca cadera, despídome dos meus amigos, das miñas amigas, tal, e logo xa marcho a despedirme da miña parella. Ti xe clarísimo. Sí, penso que os últimos momentos da miña vida os pasaría sola. Creo que non me gustaría como vivilos en compañía. Si sei que vou palmala, creo que ao mellor é boa idea. Que bo. Como dicir, como os cas cando van morrer. Sí, Sabes, que marchan sí. e se apartan para que Sí. nadie os moleste e poidan marchar tranquilos. É verdad. Pois un pouco igual. Estaríamos todos subidos nunha montaña distinta por aquí, por Galicia, digo, cada un separado, Sí. esperando o meteorito, digo, que se acerca, Pode ¿eh? ser, pode ser. Pois eu creo que estou nesa... Hubo algo, nesa sintonía, hubo algo bonito que é unha reflexión xeral que houbo despois do apagamento que era cando marchou a luz e xa nos demos conta que era grave, que non era que marchara a luz aí Sí. no transformador da vila. En que persoa pensaches para chamar e cercenarte que estaba ben? Se ti tuveches unha persoa en mente, esa persoa é a túa persoa especial neste momento. Bueno, eu non estou moi a favor destas caralladas, É que eu non pensei en nada. Eu pensei en que eu se me apagou o confío. ordenador e quería volver a encendelo, sabes? Pero Eso foi despois o que decheste conta que era unha movidaca. Ti hablas no momento de... Bueno, pero... Que me cago na puta, aquí está pasando algo grave. En eu que pensaches? pensei, meus abuelos probablemente non se enteren hasta 6 da tarde. Porque eu teño Cando veño pasapalabra. Cociña de gas, claro, a mellor por ver, non podían ver ese día a ruleta da sorte, a mellor dixeron, algo pasa aquí, tal, pero teñen horta, tal, eu non me pensei. preocuparon. De feito, o tanto. máis grave que pensei é que meu irmán é electricista, pensei que igual era culpa del. Sabes, podía chegar a pensar iso como o máis malo de todos, pero que nin sequera, non sei. Nin pensei nada, porque, sabes, miña nai na súa casa, tal, meu pai Pero tamén. eu con quen sí que me quería comunicar era ca miña parella, O sea, era algo que sí, Pues, sí, pero tamén aí era a tes. persoa que máis lonxe tiña e Aí tes. Sí, totalmente. E a túa persoa especial. Toma. Sí, e hasta non é só pensar nesa persoa, senón que necesitas comunicarte con esa persoa e asegurarte de que esa persoa está ben. Claro, é que eu tiña algunha persona en mente que eu decía, está living con esta situación. Claro. O sea, por exemplo, a miña mellor amiga estaba dicindo, non está currando, mañá polo tipo de traballo que ten non vai poder currar, está na súa casa encerrada Que sorte ten. lendo libros que é o que lle encanta. O sea, estaba super tranquila porque estaba segura de que nun ascensor non se quedara porque no seu edificio non había ascensor. Claro, O sea claro, que- unha vez, sabes, como que tachas certas preocupacións tal, logo dis, non pasa nada, isto tiramos para diante, vimos da pandemia, tanqueamos, estamos Xa, xa curados ti de xa espanto. estás curtido.
Eu sí, de feito Nas quero desgracias que veñan estas. máis, que nos boten cousas. Pois espera, cando veñan os aliens vas flipar. Que nos veñan os aliens e nos quiten internet, sabes? Estamos falando de amor e de tolemias que se fan por amor. Sí. Pero tamén pode haber tolemias feitas por celos, que non sei se calificalo como amor ou como outra cousa aparte, pero bueno. Non Que é vou a decir, complicado, é non- complicado. Claro, non vou a decir que todo o mundo ten celos, porque ao mellor non é certo, pero eu creo que maioritariamente as persoas temos, aínda que sexa un pouquiño de celos sempre hai. Pero Un estamos pouquiño. falando de celos a nivel romántico en Claro, parella, porque sí, despois tamén sí. existen celos No, amor. do traballo, do Amor. Pero eso é envidias. do a jata que está Sí, en celo. Pero- Hai moitos o fiso. O fiso, Existen moitos tipos de celos. Claro. ¿No? No, amor, celo de... O celador. Celo de posesión, ao final, porque ao final é iso. Claro. Pois mira, digoche unha cousa. Eu penso que os celos non é unha cousa de posesión. É que é? É medo a perder, precisamente o contrario. Dis. Que está en relación a querer poseer. A lo mío, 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 mío. Pero quero me explicar. É dicir, eu penso que é unha cuestión de inseguridades, de medo a perder algo, do medo ao abandono, que isto é algo que ten Sí. moitísima xente, de non ser suficiente e de probablemente cousas que che pasaron que- posterior a esa persona. Traumitas. Traumas. Sí, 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 sí. Pero coñezo xente que che di directamente que se ti non tes celos, o sea, nulos ou algo moi pouco, e que igual non amas de verdad. E creo que eso é mentira. Eso tamén é moi chungo, é moi... É chungo, non? Sí, verdad. Porque, Mira. porque non ten que ver. O sea, podes non ter celos porque é unha cuestión de confianza plena na Vouche outra contar persona. unha cousa que dixo Molière. Atención. Quen? Molière. Eso non Molière. é... Non é un pan. Podría ser Un pan Molière. rústico. De moler. Sí. Te pinta, non? Sí. Como de rústico. Que pan Molière. No, pero dixo unha cousa que me parece moi acertada, que é o celoso ama máis, pero quen non o é, ama mellor. Un Molière, cuidado, Molière molía, Claro. Sí, a sí. verdad que sí. E o que conta é que o faga que ames ben, que sexa sano. Que claro. Non que eu quero te máis, non. No, Que e haya luchas normalmente de poder hai e- xente que ten celos e que estaba no cierto. Esa é a putada máis Xa, grande de todas. Pero non podes Sí. aplicar o que Decir, No, claro, pero claro. non podes- A veces están justificados, me refiero. Claro. Tes un auténtico hijo de puto e hija de puto ao lado, pois eso... no, Non me han sí. dormir a casa, chega pola mañá, No, claro. pero tamén se te moves nun contexto no que a amiga de non sei que e tal e que hai problemas dese estilo e de toxicidade, pois eu entendo que podes ter algo, pero sabes, tes que como rechetear de cero. Non digo No, é e complicado. algo que me cabrea moito é que o adjetivo de ser celosa é algo que se lle adjetiviza moito ás mulleres. Como que os homes non son tan celosos, sabes? É como un rollo tamén de sí, creo que hai un sesgo de género bastante importante de cara como o concepto dos celos, non? Como que sempre destapando infieles. Curiosamente, eran los hombres. Hai mulleres que son evidentemente infieles, non? Pero é como que o carácter de ser celosa é algo como que parece que está asignado propiamente a unha muller. Iso é algo que me enfada. E vos tivestedes vivencias tanto de amor tolo ou celos tolos? É que eu xa che dixen fora de micros, que eu sou unha persoa que non creo que pode aportar nada neste programa porque sou bastante sobrio e seco. Pero xa che dixen, inventa, Miguel, Xa, inventa. pero se invento, logo igual, sabes, out of context, nos sacan clips por aí Que va, e Claro. acaba É ficción. acaba a miña carreira que nin sequera empezou, É pero ficción, é ficción. Pero Todo ti programa é ficción. no, algunha vez, claro, vamos a deixar claro que estamos falando de a nivel romántico, non? Porque xa non nos vamos a meter nos celos de familia ou a estas mierdas. Sí, Pero tú tuveches que ter celos en algún momento da tua vida, Miguel. celo, De algo pero- pequeñito. Ou facer, son ou unha facer, persoa- ou facer, ou facer tolerías por amor. Eso seguro que de cativo tamén o fixeches. Claro, pero xa che digo Ou que adolescente. fixen cousas, pero non moi bestias, sabes? Non fixen Pero- nada extraplanetario, non fixen Pero nada. non fai falta... Non fixen unha locura realmente, porque eu son de amar tranquilo, despacio, aos poucos. Wow, pero sabes? mira, non Que hai serás ti Molière, a xente, pregunto. claro, a xente pode que non lle guste a xente, hai xente que lle gusta algo máis bestia, con bestia me refiro a máis movido, Que te empotren nos baños da Hai xente que No, persigue o tóxico, Claro, sí que hai no, xente non digo que eu non quera unha empotración nun baño dunha discoteca, sabes? Unha empotración. Claro. Coméntame o tempo atmosférico dese momento, por favor. Tempo atmosférico, sudor gaseoso y Había humidade. rímel en las paredes.
E unha bombilla, un flax destos fluorescente que parpadea. Pero este tamén está ben. Claro, O que que está ben, pero eu a verdade que son unha persoa bastante Pero non tens ninguna anécdota... hogareña, son bastante hogareña. Ninguna anécdota que digas, buah. De persoa celosa, sí. No, o de tolerías que fixeches. Imagínate, non sei, collí un autobús durante 18 horas para ver unha persoa. No, é que nunca 2 fixen eso, minutos. nunca fixen nada deso. Tampouco espero que o fagan por min. Xa che digo que eu creo que son bastante aburrido nese sentido. Eu son No, de cousas... aburrido no, tío. Sí, son Tes a cousas... tes a túa maneira de vivir o amor é tan lícita como a do resto. Eu algo tranquilo, relajado. Eu non ti? espero da vida espero eso, tranquilidade. Non quero sobresaltos, non quero taquicardias, non quero ansiedade. Ves? Adopta un Miguel. Sí. Claro. Fai falta máis xente así neste mundo. Claro, si eu son cero parque de atracciones. Eu son un paseo por un estanque. Guau. Mira, non e a non verá sei, quen lle guste. estás deixando Bueno, carta blanca totalmente que a xente diga Miguel, unha cita. Sí. o A mellor pero aparecía non- máis xente. Pero bueno, logo hai xente que lle gusta o tema de pues me quero ir a un parque de atracciones a montarme en todas as atraccións, al Dragon Khan. No, e xa che digo que tal e como Claro. nos venden o amor no cine, Claro. sobre todo, Pero é eso- como que ou é unha montaña sí, rusa sí. ou parece que Claro. non amas. Pero eso non quere dicir que a mí non me apetezca ir un día a probar o parque de atracciones. Sí, Claro. pero non me instalaría de forma Estoy de regular acuerdo. nel, entendes? Claro. Ti? Eu que? Ou que? Ti algunha movida? De por amor, de facer así cousas por amor, Polo que ti digas. cousas moi personales que non Podes A ver, inventalas. sinceramente, non as vou contar aquí. Podes pero, inventalas. Pero si unha así como moi clara de collelo coche. Imagínate, ¿no? Collelo coche para ir dar un abrazo e volver e dormir moi pouquiño porque o día seguinte tiña que madrugar moito para ir a traballar, si o teño feito. 0 unidades de arrepentida. Das mellores cousas que... Canto tempo de coche? Para medir o Hora e amor. media, hora e É media. amor. Hora Hora e media ir, hora e media volver. Claro, 3 bueno, horas. Eu 3 horas. Esos márgenes... 3 horas para estar, Vale. pa estar Vale, nada. E amor, e amor. Vale, eu con eses márgenes de tempo tamén fixen cousas. Pensei que falabas de coller un avión a Dubai, sabes? No, tampouco temos a parella en Dubai para facer eso, Bueno, sabes? pero podía Me ser. refiero. No, pero sabes a min que me pasou co tema dos celos? Que eu fui unha persona que nunca fun celosa, nunca, pero tuve metacelos. É dicir, a ver se me explico. Tiña problemas porque a outra persona lle jodía que non tuvera celos. Oh. Sí, Eso es, entendido. parece la sinopsis dunha peli de Woody Era Allen. como, se non tes celos, es que non me amas. Non me amas, non me quieres, que te pasa? Claro, pero É como eso, que confío en ti. eso que che decía- Cacho testán, sabes? Eso, En plan... É o que che decía que a mí me pasou eso. De que, claro, que non ven que eres celoso ante certas situacións ou ante certas cousas e te califican de que non queres a persoa. E o único que realmente é tranquilidade e confianza, pero... E a veces tamén, que isto a mí pasoume, os celos transformanse en definitivamente algo que non existe porque o tío que quería ser unha relación aberta e importa unha mierda que outra persona estea con máis xente, ¿no? En plan... Bueno, hai dúas formas de ver a relación. Efectivamente, sí. Pois eu, como non se animan a contar historias nin Tens que contar inventadas, ti pois algo. vou contar unha de verdad, e xa está. Conta ti Era o aí, que estábamos home, esperando, va, Carlos. Pues estamos esperando que, mirade, o que abre o corazón es ti. Pois vou a contar unha historia. Pero ábrete aí. cos choios para baixo, que non se che vea a cara. Ábrete ben aí. A ti o mío xa cho contei, pero de vivir a vida. O que o? Eu estudiei 4 anos francés Sí. Solo por no unha muller. instituto por unha rapaza da clase que me gustaba, que ao final Ah, bueno. dos 4 anos díxome, como amigo No. quérote moito, pero como algo máis. Ai. E aquí estamos. E como che foi? Je ne parle pas français, pero Bueno. Me voy a petit peu. pero moi ben. Porque non ibas a eso, a aprender francés. Claro. Claro. 4 anos, arriscando aí a E fuchos a París o polo grado. menos en final de curso. Que va, non nos levaba nada. Pero Nin excursión, arriscando aí o graduado escolar. Pero ibas pero suspendías. No, empecé moi ben francés, pero despois como xa non me interesaba e xa vía que non estaba perdendo tempo ali, pois si, as notas deron o seu aquel. O seu usufruto. Bueno, hombre, sempre foron podías marchar de aí. Non sei se a profesora se daría conta cal era o meu interés pola clase de francés e a mellor me aprobou no último O momento. teu interés pola clase de francés era facer un francés. Que facer un francés? Non vamos a entrar aí, ¿no? Vale, ok. No, facer, no, que non era o caso. Vale. Despois, non sei, tamén por tolemias feitas por amor, hai unha tamén moi persoal que é chunga, porque é fastidiada. Sacamos clines. Tóxico. É de sacar clines. Non teño nada aquí. Eu vivía en Barcelona. Estaba vivindo con Xavi, ademais. Pero hubo un momento en que Xavi e máis eu Liastes vos. Houve un roce aí. Ojalá.
Ojalá. No, Un dos dous quería máis cada que un outro. seguiu o seu camiño. Sí. Eu, o meu camiño seguino cunha rubia. Vale. Que pasou? Non tiña nombre, era rubia. Era É rubia. mellor chamala rubia. Tiña de personalidade ser rubia, ¿no? Vale. Loira, era Loira. Vale. Rubia é Esta despersonalización- pelo cobrizo. Moi En despersonalizado todo. Total. Sí, é mellor que Non non M.N. Sí. E a persoa esa, polo que sexa, era un poquito materialista. Pero Un poquito. Un solo poquito. Tipo, ejemplo. Tanto que quedei cun €1,50 no banco. No. Ese era o materialismo que había aí. No. E claro, meus pais, para forzarme a volver, claro, eu estaba traballando de bolseiro, cobraba 450 euros, creo, ao mes, vivindo en Barcelona. É dicir, eso é Nada, eso te ser sale mendigo. Te sale menos 200 al mes. Sí, é ser mendigo, Claro. sí, E sí. daquelas non había tricount para repartir as cousas, claro. E non No. podías pasear cans. No, é que hubo un momento que casi vivo na rúa, non é broma. Vale, vale. Solo con un amigo acolliume aí, doy as gracias a André. O rollo é que esta persoa que era moi materialista, Pero era un poquito. era moitísimo Vale. materialista. Só lle importaba o tema que era material, demostraba o seu amor según os agasallos que uns se fixeran uns aos outros. Casualmente eu facía máis. Claro, hubo un momento da nosa relación que eu tiña que decidir Chamar de relación aí sumando. Sí. Tiña que decidir se Todos fomos novos, me refiero. Non era tan novo. pagar o meu curso de catalán e o exame e examinarme de catalán nun bon momento e ter un bon nivel de catalán acreditado ou comprarlle Un polo Louis seu- V. polo seu aniversario Un un Louis- colar tamén así moi Un Luis caro. Butón. Que fixo o tonto de Carlos? No, no. E sabedes que fixo esa rapaza despois? O día do meu aniversario, Deixoute, o foi 24 esa. de novembro, díxome, mira, te comento, hacías tú increíble, pero creo que temos que ir deixando. Te reviento como esteas mirando isto. Espero que no. Pero bueno, son historitas así de Joder, amor tío. que un fai e tal, pero moitas veces... Pero Carlos, o ahora amor vouche é preguntar... cego. No, no, Ves, vamos Carlos, a mí- poñer a mí- intensas, que isto está me gustando. A mí nunca me pasaría eso. Espera, Primeiro- espera, un segundo. Estame afectando, me cago en la puta. Primeiro- E hai que 9 anos de eso. A mí non me- Escoítame, un segundo, Miguel. Vale, vale, un segundo, vale. por favor. Isto é importante, isto é importante. Dalle. Por qué? Porque estaba enamorado. Me cago en 10. E iba a facer outra cousa peor que Ti- non vou a ti contar estás aquí. ti ahora estás enamorado. Porque esto Escoítame. ni meus pais o saben, porque como se entere o que iba a facer... xa Contame. era- No. Espérate. Sí, o Ti sea, ahora estás namorado. Lidia, eu sei, no. Vale, un segundo. Ah, ti sábelo, é verdad. Pero, Despois falamos, Martín. de cárcel. No, vale. no. De que iba a meter a zoca... Bueno. No, A ver, no, escoítame. no. Ti ahora estás Bueno, é algo delito, sí. É delito, vale. Perdón. Que me acabo de quedar aquí no medio dunha situación emocional moi complicada para min de gestionar. Perdón. Moita xente aquí falando por todos lados. Non Ti pode agora ser. sabes o que é estar namorado. Ti estabas namorado daquela. Sí, Tiñas vos sexo con ela e punto. tamén. Claro, non sería eso. Era todo. Parpán. É dicir, aínda tes ferida de eso. No, xa está. Pero... Xa pasou. Xa non choro polas noites. No, pero recordas, ves a esa persoa que eras e dis, que parvo, tío. Vergüenza. Como sufriches tonto Xa. por eso. Eu penso que todos tivemos alguén así nas sí, nosas vidas. sí. E axúdache a aprender, Home. en parte. Aí, eu teño aquí un triplete para tirarme nesto, Dalle. Oye, por fin, aquí Eu non estamos. sei que é peor, si eso ou que a túa parella teña un envidia profesional de ti que flipas. Eso é malo. Ojo, Eso é complicado de Eso é a gestionar. mitiquiña de cobras máis que a min e moléstame. Sí. Dese rollo. Sí, un pouco. Aí... Ainda que a mellor non é cobrar, pero a mellor no teu caso é ter un bo papel ou un Bueno, bo por título. aí. O éxito, estas cousas. En general. Sí. Sí, Non non sei, vamos a entrar. Eso é a famosa red flags ou liñas vermellas. Total. Que para min determinaría esta persona non é para min. No, espérate, porque ademais hai unha cousa que estamos falando dos celos e é que eu creo que é bastante revisable pensar en por que tes celos. É dicir, no momento no que tú tes celos, plantéxate por qué. Tipo, por exemplo, imagínate, no, es que teño celos porque se leva ben ca súa ex. Vale, un segundo. Vale, podíamos ter Es feito que un xogo prefiero deso, mil veces que se leve ben coa súa ex Non é mala señal eso, a que fale mal. Unha puta red flag gigantesca é que fale mal Que da bote- súa ex. que bote pestes. Porque podes falar desde algo constructivo, tipo,
Enganoume. Joder, enganoume, birloume pasta. Pero non, es que hija de puta, porque, sabes, en plan, mal, chungo, percal, porque pode facer contigo perfectamente, sabes, fala moi mal desa persona. Entón, a veces penso que tamén hai que redirigir un pouco aí, revisar un pouco por que nos sentimos celosos. E, se te sintes celosa, eu creo que algo que cura moitísimo os celos é falalo ca outra persona. Pensei que ibas a decir unha manzanilla. Tipo, tomas unha manzanilla con esa persona e dixlle, mira, estou me sentindo así. Sí. No. Sabedes a putada que é que levamos solo unha folla e quedan 5 minutos? É que non pode ser isto, Cago na puta, tío. As Eu tiña escaletas- preparado que un show. Pero, pues, saco o xogo, eu tiña... Eu non sei para que traio o show. Pero saca o xogo, facemos o xogo directamente, porque outro día tamén o traías e non o fixemos por culpa de hai Enrique. que ir un día sí, un día non, A non? ver, Es que eu acabo de quedar un pouco traspuesta con esta información que nos acabas de dar da tua vida. Claro, De que? claro. Da Per- tip- per- pero de viste la, como de la cha- Collares, vou empezar a chamarla Collares. Sí, que es que pero bueno, Pero arranqueche unha historia. Eso Sí, tamén. pero bueno, a veces hai que saber, no, a veces quero dicir que hai que saber soltar, deixar ir, porque moitas veces aprendes cando marchas dos sitios e das personas. Sí, sí. E aprender a estar Colles- solo e sola. Sí, sí. Porque moitas veces, o que falaba de que cando tes celos, moitas veces é porque tes medo a perder eso, ¿no? Pero cando o que é perder eso significa quedarte sola, significa que che dá medo convivir Pero- contigo misma. Hai moita xente que se agarra as lianas. Vos escoitastes unha vez? Sí, Pero sí, eso é dunha relación pero a eso outra. é dependencia, al final. Sí, Y sí, eso é cuando traducción a Cando iso. tens relacións por dependencia, Sí. pronto es tóxico ya no Sí, principio. sí. Aí hai unha raíz ya pola que inicias a relación que non é boa. Que Pero moitas todo veces- se pode cambiar. Ah, Aí sí, non. sí, que se moitas pode, veces esas persoas que son super dependentes como que antes de que finalice a outra relación xa están preparando teñen a outro aí. Sí. Xa están preparando outra relación Claro. máis, sí. Claro. É unha merda. Así Pois non sei, non sei así se non podes facer un proceso constructivo propio teu, é imposible facelo así, se estás sempre pegado sí, claro. alguén detrás, encima da súa espalda. a non ser que veña alguén Hombre, super a ver si bo que haya se axude, a casualidade pero e se alineen os astros. sí, Difícil que sí. Pode ser. Se tes a sorte, pois genial, pero se non Totalmente. Pero o máis probable E que teñas sucede. que pasar temporadas solo, tranquilo, é moi bo. que onda, lo? Que fago? É que- Xolle. Xogo, Tira, xogo, truxen dous. xogo. Pero é un xogo moi visual, é antirradio o xogo, ou é pro radio. É pro radio sí, porque é solo ler. Vos tedes que dicir. Non vamos ter que facer a carretilla aquí. Vale. Pero a ver, son cousas Bueno, moi, a veces son pasan cousas cousas. chungas, Cousas malas, cousas que nos pasaron pero no non- amor. unhas cousas son moi bonitas e outras son chungas. A ver, é que a mellor non é tan chulo como eso, pero a mellor unha que tiña aquí preparado, Claro, busca cousas, Era- descarta, fai descartes, o que máis que fixe en plan Fai, eu era máis de Platón. pois é do Eu sofismo, de do sofismo ilustrado. Diógenes. Martín tardou en pillalo porque se reu tarde. Vale, vou facer Foi malísimo. Eso é outra como cousa, se chama Xavi? Turbo A mí- que? Turbo Quid. Turbo preguntas. Turbo preguntas. Turbo frases. Venga. Turbo situacións. E vos decidesme se vos identificastedes con esta situación ou se coñecedes xente que decides esta persoa. Vale. Veña, turbo Hostia. saúde. Turbo situacións de tolemia ao amor. Vos tedesme que dicir se é unha tolemia ou realmente é un acto bonito feito por amor. Vale. Dende fora sempre se ve todo mellor. Uf, aquí, claro, Claro. aquí eu poñome a preguntarche como unha desquiciada porque É que- quero saber o lore do personaje. Entonces, claro, pero dalle, veña. Vai. Veña, non, primeiro, que che manden unha playlist que casualmente todas as cancións van formando unha frase que ao final di algo. Que cousa máis linda, por favor. Me ti dices muero que de amor. lindo, e ti? Turbio ou bonito? No, non é turbio. está Outra mal. cousa é que a teña debaixo da manga e que lla mande a todas as persoas que as que está ligando. Claro, imagínate que teña eso feito, pero como 15 e que va preparando para sus citas de Tinder. É como esa mensaxe que che chega de WhatsApp de boas noites, quero. Reenviado. Claro. Si é un reenviado, de turbio. Parte el culo. Si é algo totalmente personalizado por un momento concreto que estás ca túa parella e levades tempo e surxe eso, sí. Vale. Detalles que no cuestan dinero, ¿verdad? Eso es lo mejor que te Eso. puede dar una persona. Sí. Vale, viaxar milleiros de kilómetros só para ver esa persoa Milleiros. amada. Eu milleiros, Ben, vamos dicir centos. Compensa, sí, compensa, sí. centos sí, Ti joder. fixéchelo así que lindo. Sí. Centos Ti? sí. Es que milleiros Pero moi de vez en cuando, tampouco pode ser algo que o gasolina está carísimo. Claro, que veña él tamén, ou elas, non sei. O sea, a que te ser recíproco, ¿no? Ai, Dios. Non Eso. podes dar pensando en recibir solo. No, pero que eu dou e logo a semana que ven vestí. Como é da jarrao, como é da jarrao. Sí, hai que... Ai. Os cartos marchan moi rápido. Eu acórdome que collía un bus pola noite, iba a Barcelona e volvía ao día seguinte tal.
Tamén me deixou por un do Tinder, me cago en Pero, Dios. Carliños, tío, Eso está, arrimas a tío, cada persona. Todo mal. Ti fixeches este programa para liberarte. No, verdad que no. Veña, va, Venga, outro. vale. Tatuarse o nome desa persoa. No. No, fuera de aí. Vos a Red flag. completamente. O nome como tal é que me parece cutre, cutre. Pero, oye, si te queres tatuar algo en relación a esa persona porque foi importante na tua... Mira, que cada un que faga o que lle saia da perrecha. Pero sí, partindo sobre de aí... todo. Bueno, sí, que faga cada un o que quera, pero eu non me tatuaría nada que tenga que ver con a relación que teño, que tive ou que terei. Eu sí. Ti, por exemplo, poñería este Mike Wazowski, no. Wazowski e o perfil de Miguel. É o DNI, non te jode, no. Sí. Eso evidentemente no. Pero, por exemplo, si foi unha relación que me marcou... Que hai xente que se tatúa porque sí, porque le dá la gana, porque le peta. Claro. Pero si esa relación te marcou pa ben ou pa mal e che cunde, le vale unha piel pa acordarte e... Pois a mí pareceme super lícito. E a tío. súa cara? No. Hai xente que tatúa a cara da súa... Pareceme da- bien, pareceme bien. O sea, Ti guai. Non tatuarías- lo faría. Porque dixetes antes que te tatuarías o nome, pero a cara? No. No. No, nada. No. Ni, vale, ni vale, la vale. nariz, por exemplo. Solo la nariz. Unha parte do corpo desa persona como concepto non me atrapa, non me atrae. No, a mí tampouco. Eu non me Unha orella. Tatuarse a orella. Hai xente que se tatúa os ollos, Tamén pode ser. da xente. O sea, da Ah, persona. bueno, sí. Que sí, unha persoa toda Eu pensando o ollo. eu pensei unha persoa chea de tatuaxes de ollos Vale. por todo o corpo. Conste que eso non fai que queras máis a túa persona. Así No. que se estás nun mal momento e te tatúas. Seguinte idea que vos debedes considerar se é unha tolemia ou un acto de amor. Vale. Meter a esa persoa que che gusta soa e únicamente a esa persoa na listaxe de mellores amigos de Instagram e subir cositas. Eu non teño Instagram, pasa a seguinte pregunta. Demasiado tempo invertido. Prefiero facer outra cousa. Facelo máis obvio ou que? O sea, coller e quitar a todo o mundo de mellores amigos para logo ter que volver a meter. No, No, directamente mando un mensaje a él personalmente ou a ela. bueno. Claro. Pero é para deixar caer. Deixar caer. Deixolle caer outra cousa. Claro. O xabón na ducha, por exemplo. Deixolle caer. Deixo de caer o sujetador no parabrisas do coche cando ten aparcado. Vale. Non sei. Eu son das Directa. que... Directa. Pa que perder o tempo? Se sabe Mellor, que che gusta. Pois a verdade é que é verdade. Tes razón. É que verdade, a vida sería máis Despois fácil. hai un así. apagón, unha hecatombe mundial. Din que os centennials son nada eso. Que son moi... Son de rodeos. Sí, de dar moitísimo rodeo. Sinuosos. Eu pensaba De- que non, pero ao parecer é das xeracións que menos fode. Eu rodeos daríao para saber se quero ter unha relación con esa persona. bueno. En plan, teño que estar moi segura. Pero para Pero iniciar das- algo con esa persona, se sei que me gusta e me atrae. Ese rodeo da lutina a túa cabeza. Claro. Claro, pero eu falo de que dan rodeos de non sei que, non sei cuánto, medio like, non medio like. Ya. Eso me refiero. Vale. Outra aburrido. liña que vos marcaredes é verde ou Vermella. ou vermella. Facerse gótico. Esa persoa é gótica, No. polo que sexa. No. Cambiar a túa personalidade por esa persona. Emo, sí. No. Bueno, No. non sei se teño... Pero sí, sería cambiar a personalidade. No. No, No, jamás. no. Non a cambiaredes. No. Non vos faledes un poquinho de No. gótico. No. Pintarse as uñas. Hombre, De como- repente unha línea negra no ollo, Sí. pa, mellor pode que No, un ou día. que un día me di, escoita isto, a ver que tal che parece. Pois o escoito. Total. O sea, son receptivo, pero non me cambiaría. Green Day é o mellor grupo, escoita hoy 24/7. No, mañá 24/7 cortamos. non, pero a mellor escoitar un día con esa persona ou ir a un concierto con ela. Claro. Sí. O sea, podes, Ir o sea, merendar ao cementerio. Sí. Pode ser unha boa Si lle, experiencia. si lle gusta, podría facelo. A ver, si es pero su cosa- Pero non é cambiar a personalidade. Estás falando Claro. de pequenos detalles que ao final Eu digo facerse gótico, claro. No, facerme No, gótico no. no. O sea, non iría a comer ao cementerio todos os días. Va. Pero un día a semana, un día a semana, se a min esa Un persona... día a semana, Claro. bebemos sangre, É sí. que claro, pos góticos de galegos é unha putada, porque claro, en Estados Unidos queda moi ben, porque é un picnic. Pero claro, aquí sentarse nos nichos queda fatal, sabes? Aí no borde. Pero eu por amor, Vale. eso por amor o faría unha vez, pero non o levaría a rutina, sabes? Es que a rutina de ir comer a un cementerio pode ser increíble Pero tamén. se esa persona che di, eu como aquí todos os días, non? Ti plantén o contexto e a situación en que che di, como aquí todos os días? Queres vir a comer comigo todos os días? O sea, por amor podes ir un día. Tía, pero se a conversación é boa e a comida está rica, que máis dá o sitio? Seguinte, Cando a compañía é boa, todo vale, chicos. Buscar no horóscopo matices para ser cómplices. Esa persoa que está todo o tempo Eu non leo o do horóscopo, non sei que, non sei Nada. cuánto, ascendente, descendente. O sea, para ser cómplices en plan. Que busca, pois iso, A a cuadratura- mítica de a cuadratura do eres círculo. Sagitario, así que os Sagitarios son ascendentes, non sei, en Acuario, así que ti e máis eu somos moi boa parella.
nese sentido. Prefiero preguntar para descubrir que lle interesa e esas cousas así como é, non tanto no Ao horóscopo. mellor encanta o horóscopo. Ao E che mellor, empeza a falar pero diso. pode ser unha boa conversación, claro, pero mirar para deducir como é esa persona, quizás no, Para mí, no se a mí si Para vos é unha liña vermella sí, sí. esa persoa? Eu si leo o horóscopo todos os días, red flag para mí. Tomar por culo. Vale. Cada un ten as súas red flags, Vale. Xa está. Para outra No, a persona. mí se me leo o horóscopo todos os días eu escoito. Vale. Home, sí, pero Seguinte. sospeitoso. Perder amizades ou deixar traballos por seguir nunha relación. No. Chama. Depende. A ver, depende de que traballo. Claro, non é só amizades, é traballo, Unha amizade, falas de amizades de corazón, duradeiras, Amizades. non colegas. Que ao mellor non as deixas dun día para outro, senón que a relación vai por deixar de estar en relación coas teus amigos. É que a veces conoces a xente que che fai ver que non estaba rodeada das persoas que ti necesitabas. Tamén Claro, pode ser. entonces pode haber esas dúas branquias do asunto. Ou tamén pode ser que pasas tanto tempo e te volves nunha Yes. burbulla ca túa parella que as túas amizades de toda a vida as deixas un pouco de lado. Eso ni tanto ni tampouco. Mira, a min hai algo que me gusta moito do francés que é que a túa parella lle chaman mon petit ami. En plan, mi pequeño amigo. Eso eu entendo que 4 anos a francés fun. Bueno, Para ben, que tiña ben. que servir, non? Vale, pois é moi bonito eso, porque ao final non deixa de ser como un amigo especial, sabes? Unha amiga especial. Entonces eu penso que si hai igual que se hai amistades que te fan que te lonxes da familia ou que te fan que te lonxes de amistades que se checunden, aí é que revisarse, red flag. Pero si é por unha cuestión concreta, sí. Ou o traballo. Ao mellor si colle e esta persona se pira fora e eu estou nun momento no que me podo permitir e no que tamén ao mellor me pode vir ben a min e me vai a facer feliz, vou ali detrás, non teria problema. Claro, pero es que hai contextos moi particulares, pero non Claro. deixas un traballo ben, no que No. estás a gusto. Chamante No. pa Netflix. Tes que ir Quen gravar. é esa persona? Tes Quen é que- Netflix? Tes que ir Non teño trato con Tes esa que ir persona. aos Ángeles, aí pasando brión. É que eu sei que teño ao lado unha persona que viría comigo aos Ángeles. Pero esa persona non pode. Esa Porque persona non ten un pode. pé atrancado nunha pedra e non pode salir. Pero por canto tempo? Anos. Teñen Anos? Sí. No, entonces no. Bueno, xa para empezar, Deixas- creo que non me iría por unha larga temporada para fora. Eso xa para empezar. Eu Vale. son de aquí. Entonces no... Vale. No. E ti? Que? A ti, Netflix, chámate tamén e che di, Participo Miguel, tes nas- que dirixir. A terceira parte de Wonder Woman. Sí. Ou xa di, non minta. Netflix no, claro, sería... Chámate para dirixir Algo- algo top. Algo todo e hai moito carto no Sí. medio, todo eso, vale, sí. E a parella, bueno, a persoa coa que estás, che di, no, eu non podo ir, eu non podo deixar o meu traballo. Son uns meses. No, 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 son no. anos, mira, Sí, que sí. che di, Unha Son temporada anos, moi sí. larga da tua Xa vida. che van recomendando de mercar unha casa, porque che van pagar moito, claro. Pois mira, se me van a pagar moito, buscaría comprarme algo nun punto intermedio, abuelo, entre medio camino, entre Galicia e Los Ángeles. Triángulo das Bermudas, claro. Madeira, sabes? Claro. E faría ali o recuncho. Madeira. E irías As e Illas volverías Madeira. todos os días en avión, non? Para Joder, se empezo a ganar Pero é que cartos... é cruzar o Atlántico. Eu cruzaría. O momento en que tes os cartos, aí é onde hai que gastalos. Bueno, bueno. Sabes? Pero non da maneira que o fixo Carlos, por favor. No, no. Esa non é a fórmula. No. Seguinte, isto vai sobre todo para a xente que xoga aos Sims. Poñerlle o nome desa persoa que che gusta a un personaxe do videoxogo. Quen carallo non fixo eso? Canta claro. Quen carallo non fixo eso? Eu fixen cosas desas. Claro. Sí, sí, sí. E facerte unha familia de redor tamén. Bueno, non tanto. Ai, No, eu non cheguei a imaginarme tanto. Eu sí, eu dábame xa medo facerlos poñerlle solo nome a esa persoa Sí. como para facer unha familia. E a mí xa me gustaba solo construir. Ficticia. A mí o de vivir a vida non me... A ti sí. Sí. Hai descendentes, hai netos... A mascotas, todo. Prova. E se sale mal o videoxogo, xa non o aplicas na vida real. Todo. Vale, finxir que sabes bailar. É que eu non sei, non podría chegar a finxir, sabes? Claro, es O sea, que esa é a movida. Como Finxes. finges que non sabes É que sabes non bailar? sabes, é que non sabes, Claro. estás finxindo. Ti ves aí que hai unha persoa que che gusta e aparece aí como... Sabes? Eu non podría... O baile sería... Movendo a cintura raramente. Eu Bueno, mira, me digo unha cousa. Se alguén o intenta é por algo, entonces vai me valer a pena. Claro. Vale. Eu perdería menos... Eu tería un menos 15 de carisma cando bailo, entonces sería negativo para esa persoa verme. Miguel, digo unha cousa. A ti, o sea, imaginarte a ti bailando, aínda que me estés dicindo que tens unidades de carisma, Menos 15. parece a cousa máis entrañable do mundo. Bueno, eu vou intentar, pero non sei, pero sería entrañable, non é Pero non é sería esa- guai porque o estás intentando. Pero non é atractivo,
es entrañable. Bueno, dis que non é atractivo para a tua maneira de ver, pero a mellor a persona interesada di, por favor, Ou pode repeler. me lo como con O patacas. pode repeler tamén, claro. Que Tamén. eu vexo moito first dates, iso nesa prova. Imagínate que vas a first dates. Non, Ni ni de coña. Miguel, Te tú eres me- un candidato bastante guai para ir a first dates. Sí, Vai, polas risas. Buah, chaval. La riseta todo guionizado. No, non é Like verdad. a este vídeo si queredes que Miguel vaya a first dates. Vai. Non vou a ir a first dates, non me apetece Que, nada. no. Como sería a túa descripción? Miguel, 30, cantos tiñas? 33. Miguel, sobrio, 32. sobrio e cobarde no amor. No, pero ten que rimar, ten que rimar. Ten que rimar. 32 teño. Sobrio e cobarde. Estou pensando unha rima Mira, como se chama o cantante de Super 8? de Super Submarino. Iván foi a first dates. Moi E ben. non é guionizado, é real. Moi ben por él. Pero que digo que Tes que pagar a comida e todo. no danche os cartos. Ah, bueno. E te podes quedar cos cartos. E dancho Se hotel te ali. invita ela. Si te invita. Hai que ir a Madrid. Sí, pero creo que te pagan a viaxe. Tamén. Bueno, entonces se pode ir mirando. Por favor. Que está medio convencido, Estás, Home, é unha cena. Gratis. Bueno, en nada subimos un vídeo experimental de como sería a tua presentación para que te pillen no first date. E logo miramos e enviálo. É verdade, É verdad, hai que vídeo. mandar, hai que mandar. Hola, sou Miguel, aquí no programa decidiron que tiña que ir a first dates Si, decidiron por min, eu vou ali facer o conto, non teño problema. e imos contigo. Vides comigo, pero rollo... Que nos metan nunha sala e imos Fanatismo. comentando. Buah, eso sería increíble. Madre Va, mía. Sí, veña, va. el show de Truman, el show de... Sí. A ver, molaba. Buah, molaba. É que agora estou hasta plantexando Bueno, eu mandar facer un vídeo nos. Mandar un vídeo No, nos. a ver, si, entonces me lo- Rollo, hola, somos os Entonces- amigos de Miguel. Vale, entonces planteo eu tamén a nivel profesional, a nivel laboral, como, vale, vamos a facer contido para o programa. Vale, entonces, pero como se fose un actor, eu. E diriges Vale. nos a nós tamén para o Claro. vídeo. O mellor actuando ligas moito máis. Hostia, eso acaba de ser unha faltada, tío. Hombre, Por que? o sea, sendo... Ligan moito máis, non dixen Claro, que non ligue. no, pero estás dicindo que teño que deixar de ser eu, teño que convertirme... Coño, acabas de dicir antes, Xa, xa sei. son cobarde e sobrio, algo así. Sí. Sobre Non é todo. mal, non é mala. Non é mala. Hai que falar con Carlos Sobera e levantar a cella. Vale, tes a pregunta para a persoa? Vale, O xogo. para o seguinte número. Pa tu enamorada. Para o seguinte... Vai, terceiro número. Terceiro. xa. Carai. O 6, o este e máis Carai. este. Ahora. Vale, Tum, tum, pois nomes e apelidos da primeira persoa que entrevistamos no exército Mequemeque. Moi ben, moi ben. Bastante sencillo. É sencillo, ¿No? sí. Sí, moi ben. Super. Aí queda. Sí. Fácil, Eu creo que sí. Por favor, esta é a última bala que temos para toparlle parella a Miguel. Antes de ir a first Se dates. non das señales de vidas, De vidas? faremos un vídeo de presentación de Miguel Nos para que vaya a first dates. Pois creo que non vai dar señas de vilas solo de vida. Colle. Non vai dar ningún tipo de señal precisamente porque vai querer ver o de First Days. Imaginas que esa rapaza É a que vai a first dates contigo. que nos mandamos un... A ver, es que me quería chocar a man. Está chocando. Pero imagina que nos dicimos, no, preparamos un vídeo y vamos a mandarlo a First Days y esa rapaza colle se graba na súa Mira, casa eu- e di, uns chavales de Santiago van a mandar un vídeo, quero ir con esa persoa. Eu fago, eu poño o profesional por diante, porque crezco o programa, porque todo o que queiras. Cenar bar, cenar gratis. Sí, Sí. igual conseguimos unhas visitiñas por aquí, por E alá. vas ver Madrid. A capital. A mí Madrid non me mola nada. Bueno, oístes, notase Sí. que facía tempo que nos Sí, víamos, 43 minutos. Cono. É que sempre se pasa, isto non pode ser. Empezamos moi fluxo. Non hai despois- control aquí, non Sí, hai. no. Eu estou me mexando dunha maneira. Por eso quería cortar. Pálida, estou Pues pálida. nada, Marchamos. un millón Miguel, un millón Lidia, un millón Gracias. Martín e a todas e a todos vos, espero que se sades moi felices, esteades moi enamorados e enamoradas e disfrutaredes tamén Ou non, do no, programa. non. Cuidado pasa nada. cur ciúmes, que a veces son Ou enfermizos. no. Ao mellor estades sobrios e cobardes esperando o amor, que tamén vale. Eu non espero nada. Así que nada, que se sades moi felices.